cabaliño, imos cara ao muiño, pero se están aí as nenas e nenos de Ribadumia. ¡Ala, amiguiños! ¿Qué tal? Ya sabéis quién son eu, ¿verdad? Sí, o señor Apalpador, o señor Pandigueiro, a Palpa Barrigas, o señor Máxico do Nadal, que traía castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque había fame no país. Dende as montañas do Caurel, dos Ancares, ou das terras de Manzaneda, chega un ano máis a Pontevedra. E este ano pídevos un favor, que agasalledes Nadal en galego. Agasallar verbas é posible, pero verbas inzadas de vida. Por exemplo, muiñeiro, muiña, muiñeira, muiñar, auga, pedra, ou tamén salgueiro, amieiro, buxo, teixugo, donicela, fervenza, e sobre todo que defendades as verbas. Hai que cuidar a terra, hai que cuidar da natureza e tamén da saúde. E xa sabedes cal é a recomendación do Apalpador pa saúde? Man na barriga cada un na súa e apalpa barriga son. Apalpo a barriga ca miña man e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, moita leituguiña, cenoura, moita mazá, moita ameixa, cereixa, e tamén moitos caldiños, moita saúde. E tamén hai que alimentarse de contos, e o Apalpador sempre trae un contiño. Este sobre as árbores. En principio eran as árbores, os freixos, vidueiras, teixos, aciñeiras. O amieiro, estamos por baixo dun amieiro aquí en Ribadumia. E despois chegaron os humanos. Na principio conviviron. Nós éramos sombra, as árbores, e os humanos poesía como Rosalía. Mas algúns humanos portáronse mal. Talaron-nos, cortaron-nos, ensuciaron, tirando lixo no río, tirando lixo no monte. E as árbores choramos. Ata que un neniño, e máis unha neniña, de Ribadumia, quedaron dormido debaixo dun amieiro da ruta da pedra máis da auga. O amieiro entrou no corazón e cando despertaron, decidiron plantarse. E xa non eran humanos, eran árbores. E cando a xente paseaba por este sendeiro tan fermoso, ollou para eles e todo o mundo decidiu plantarse. Pero plantarse en contra das guerras, da violencia de xénero, dos incendios, do lixo, en contra de todo o que destrúa a nosa terra. A ese tempo chamamos de esperanza, que é o que vos desexo eu. Pero a esperanza sempre gosta de bailar. Estamos nun muiño, imos muiñar con este instrumento máxico que chamase peitoque de madeira de teixe. A muiña, a muiñeira, naceu nun muiño, ca auga. Imos alá. Lembrade, amiguiñas e amiguiños, que eu, o Apalpador, máis o seu burro, Río Lor, sexan vos, bo Nadal e feliz ano novo, escoitade o son da auga, na ruta da pedra da auga. Saúdos!